tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa. Moi ben, benvidos amigos de Festa en Festa e benvidos a todos os Ramón, Ramonas, Monchos, Monchitos e Monchotes. Hoxe estamos en San Ramón de Bealo, en Boiro, onde se está facendo honor ao patrón das parturentas. Vamos a ver que nos din por aquí as mulleres as embarazadas, as que son nais recentemente, e a ver que nos contan da fe de San Ramón. ¡San Ramón! Estamos aquí entonces cunha feligrosa, non? Das festas de San Ramón. Ves pedir entonces para aumentar a familia. Sí, a mí malome moito San Ramón, de toda a vida. A miña cuña ten uns ganas de facer fillos, a San Ramón sempre se lle pediron fillos e prosperidade na familia. Eu escoito sempre a parede de meu irmán bater. Entonces que imos buscar, nena ou nena? De momento que non veña nada, No, Dios me libre, Dios me libre. Por ahora pola pinta non vai ser nada, os de paquetería non entregan bebés por aquí, non? Mellor que non. Tal, pasaste esa noite por aquí entonces? Pasei, aquí estamos, E que tal? apuntando. Que tal a noite? Bueno, cubreu expectativas. Cubriu as expectativas. E por aquí o compañeiro, que tal? Tamén ben, cumplimos expectativas, sin duda. Sou de repetidores aquí na festa? Sí, xa vimos un par de anos tamén. Recollendo os bártulos xa? Sí. Guai. Sí, recogendo todo que ya es hora de ir para cama, que hai que dormir bien, joder. Non dormimos esta noite entón? Pouco, Pouco. pero bueno, pero bien. Estuvo entretenida a noite entón? Sí, estuvo entretenida. Non somos devotos entonces de aquí de San Ramón de Bealo? No, yo soy de Orense porque soy primo de ella que ella es de Boiro. Ah, é a primeira vez que estás aquí? Entonces vas a repetir. Sí. Estamos no momento hai que repoñer enerxías da noite. Estamos faltos. Sí, non dormimos moito, había moito ruido, moita música. Que sodes daqui da zona? Somos de Rianxo. Bueno, ela é de Boiro, pero somos de Rianxo todos. Iba a Boiro. Sabedes que San Ramón é o patrón das parturentas? Non? Non o sabía, pero ahora sí. Ahora sí. Ahora sei, non? Entonces vas a facer a túa ofrenda hoxe. Como se fai, pero eu... A ofrenda? Sí. Eso ten que salir desde o corazón, desde a fe. Deixamos a San Ramón tranquilo. Chao, San Ramón. Millor empanada. Sí, mellor empanada. Que tal a noite? Moi bien, moi bien. Si, non, notase polo tono de voz que estuvo Un pouco, entretenida. no, sí, estuvo moi bien, sí. Mucha fiesta ya. A que se extraña o colchón. Hai colchón a mí, pero sí. Vindes preparadísimos entonces. A dormir incómodo se viene. Moi ben, pois entonces deixo vos coller forzas e a descansar que son horas. Estamos con Cornelia, que nos vai explicar un pouquiño como funciona a historia do San Ramón de Bealo, verdad? Pois sí, efectivamente, esta romería que data dende hai uns 260 anos e que ven porque San Ramón é o patrón das parturientas, por ser el a primeira cesárea recoñecida no mundo. Pero é que aparte deso, nunha das 12 áreas de petroglifos que se atopan aquí en San Ramón, hai unha que reflexa a serpe, e a serpe é a que simboliza tamén no rito pagano a fertilidade.
Ah, pues mira, moi ben, que curioso. Vemos que está cheo de feligreses, de meniños, todos devotos de San Ramón. Efectivamente, ti pensa que aquí veñen primeiro para pedirle un fillo, logo veñen xa o seguinte ano embarazadas e logo o terceiro ano xa veñen co rapaciño. Madre mía, 3 visitas aseguradas entonces. xa vin cando foi dele e ora veño dela tamén. Que tipo de ofrenda faz? Para que veñas a niño? Para que sea home e muller? No, para que sea home desta vez no, porque a muller entón xa nada. E cando foi del tampouco pedín que fora home, eu sempre veño a que sala todo ben. Si, hasta agora todo vai ben, todo vai ben. Moi bueno, pues manteniendo la fe, que así sea, enhorabuena por ese embarazo, que todo sala estupendísimo. Vimos, entonces, somos devotos de aquí, de San Ramón de Bealo. Sí, a verdade é que solemos vir todos os anos. Este ano somos un máis e tamén nos apuntamos. Si somos un máis, casi seguro que o ano pasado tamén estuvestes. Tamén estuvemos, sí, a verdade é que sí, estuvemos los dous, ca familia, sí. Esta é a mamá, entonces?
Bueno, vexo que o San Ramón de Bealo cumpliu, non? Fixestes promesa e saliu todo estupendo. Sí, perfecto. O que pedimos, aquí está. Hai mellor aínda. Estupendo. É que se vai a quedar aquí ou imos a ter un máis na familia? Eso aínda está por ver. Somos devotos entonces de San Ramón de Bealo. Sí, estamos, bueno, vimos menos o tempo da pandemia que non houbo, bueno, tuvamos unha meniña, agora temos outro pequeno, e bueno, hai que vir cando se pode. Seguro, e dos dous embarazos entonces viñemos aquí a San Ramón. Sí. A pedir que todo fose ben, que todo pa o bebé, pa a mamá. Sí, todo moi ben, gracias a Dios, e bueno, moi contentos, a verdad. Entonces cumpriu. Cumpleu. Como levamos este ano o San Ramón? Moi ben. O que pasa é que algo acalorados, Debía de haber un pouco máis de sombra. Bueno, estamos en agosto e o que toca, xa para o mes xa cambia. Ao fin e ao cabo viñestes para pedir tamén para que todo salise ben no embarazo. Sí, tamén. E o ano pasado para que fora ben o outro embarazo. E San Ramón cumpliu. Cumpleu. Un neno e o embarazo ben, todo ben. Entonces temos que manter a fe aquí en San Ramón. Sí, hai que manter, sí. Disfrutando do San Ramón. Pois sí, señor. Este pequeniño que temos aquí, esta preciosidade. A preciosidade leva xa 3 meses. 3 meses. Entonces o ano pasado seguro que estivemos aquí pedindo a San Ramón Exacto. que todo fose ben. Correcto. E cumplió a súa palabra. Cumpleu a súa palabra. Madre mía. E dixo, a quen sale? A papá ou a mamá? Pois todos din que imita ao pai, pero a nai... Que imita ao pai, pero bueno, eso xa son facultades do rapaz. Eu dixo físicamente. Físicamente terá que imitar a nai, porque se imita ao pai é jodido. Hola, que tal? Estamos disfrutando do San Ramón. Sí, nós aparte xa somos de aquí e, bueno, viñamos dar unha voltiña, agradecer que saleu todo ben e nada. Pero é que é reciente. Mes e medio. Hola, mamá. Que tal? Ben, Vemos que San Ramón cumpliu. sí, cumpleu. Parto perfecto, todo saniño. Todo ben. Hai que ter fe entonces. Che. Moi ben. E o papá, mira que cara de orgullo pon. Mira así de reollo, ponse unha sonrisa. Calla baba. Te entiendo. Sí, o ano pasado vin embarazada, o parto foi así, bueno, un pouco complicado, pero ao final ben, entonces este ano hai que seguir a tradición, non vai a ser. Chamoume a atención o tipo de gorro, que é típico de aquí do San Ramón. É máis ben das rosquilleiras, que yo pedín porque o banco onde me vou a sentar a comer está cheo de merda. Entón puño a caixa e non mancho o pantalón. Entre que chegamos ao banco para dar sombra. Exactamente. Deixo aquí protegida. É que quenta moito o sol. Quenta demais, verdad? Quenta. Que tal, sodes daqui da zona? Somos de Rianxo. De Rianxo, pero bueno, conocedores do San Ramón de Bealo. Claro, de toda a vida. Pois vimos comer aí ao Antros Pinos. Aí veñen comer aquí? Sí. E algunha vez tocou pedirlle a San Ramón por algún embarazo? Eu non. Teño un fillo, pero non me acordou. Usted ven para... Ahora estou pedindo un neto, que veña ben. Eu tamén. Eu tamén quero un neto, pero non hai maneira. Somos de Rianxo. Entonces sodes repetidores aquí no San Ramón. Claro, todos os anos. Fai anos que viña con a miña familia, viñamos aí nunha toalliña todos a comer, así. E vexo que, bueno, vendo esa fermosura, me imagino que o ano pasado, voulle preguntar a mamá, o ano pasado estuvestes por aí. O ano pasado, non. Non. Aí fallamos un pouquiño. Pois hai que reconocer que saliu preciosa. Neno. Precioso, metín a gamba. Así é que eu que che dixo, non podo andar con micro que meto a pata, hombre. Estamos con María, que ven a pedirlle a San Ramón de Bealo para que o ano o parto sea exquisito. O único que queremos para o ano é que sean 15 días. Para o ano 15 días, chicos. Non queremos nada máis. Sodes daqui da zona? Si, nós somos de Boiro e traballamos no Rodas. Tedes que ir ao Rodas no verán, solo abre no verán. E aí temos unha alta cociña cos mellores camareiros e cociñeiros.
Moi ben, estamos aquí con dous concelleiros do Ayuntamiento de Boiro e máis co teniente alcalde, se non me equivoco. Sí, señor. Que tal este ano a festa? Pois polo que estamos a comprobar, como todos os anos, como ven sendo costumbre xa, un abarrote de xente e estamos encantadísimos de que non só os veciños de Boiro disfruten do seu día de festa, porque San Ramón ven sendo por autonomasia xa o día de festa do Concello de Boiro, senón que ademais podamos ver caras de xente que nos visita dende fora e que enche este espacio de San Ramón como non podía ser de outra maneira. O tempo acompaña, tiñamos un pouquiño de medo de que as chuvias que se anunciaban que se adiantaran e nos puderan emborroar un pouco o día de festa. Vemos que non, que o día está estupendo, a xente está alegre, está contenta, está disfrutando da festa, hai un ambiente festivo envidiable e o que esperamos é que celebremos todos estes 267 anos xa que cumple hoxe a Romería de San Ramón, bueno, pois con un día que todos podamos disfrutar e un día festivo que non temos moitos e os poucos que temos, bueno, pois temos que gozar entre todos e o que esperamos é que todo saia como a xente espera que saia. Bueno, definitivamente unha das festas máis conocidas de Galicia, decretada como de interés turístico, se non me equivoco, é así, verdad? E cada vez con máis adeptos. Sí, cada vez con máis adeptos, estamos comprobando como agora xa dá igual que sea en fin de semana, como que sea en semana. Este ano o calendario fixo que tocase en xoves e é igual, o sea, isto está a barrote igual, o sea, a xente xa ten apuntado no seu calendario tanto a xente de Boiro, evidentemente, porque é o día festivo, pero a xente que nos visita de fora ten anotado tamén no seu calendario a data de hoxe para visitarnos e para acceder a unha romería que, como digo, está abarrotada de xente ano tras ano e que dentro do Concello de Boiro estamos encantadísimos de poder disfrutar deste día de festa cheo de xente. Moi ben, pois aquí nos quedan as palabras do Concello de Boiro, encantadísimos de disfrutar do San Ramón. Moi ben, a vostedes e invitar a toda a xente que se este ano non se quixo acercar ou non pudo acercarse a Boiro, bueno, pois que todos os 31 de agosto vamos a ter aquí esta romería e que estaríamos encantados de contar con eles, que con toda a xente que quixera acercarse a Boiro para disfrutar desta festa. Moi ben, familia, despois de pasarnos polas mesas, de ver todo o que está disfrutando a xente, despois de pasarnos polas misas, pola procesión, ímonos tomar un minutiño para tomar un descanso. Recordade que se queredes que vayamos a gravar a vosa romería, tendes que chamar por teléfono ao 986 71 0741 ou enviar un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Vamos coller un pouquiño de aire. Organiza Concello de Boiro. Moi ben, familia, pois aquí estamos de volta e, como sempre, detrás destos feligreses imos a arrancar nós. Imos continuar aquí en Boiro, no San Ramón de Bealo, a ver que nos depara a tarde. Vamos a seguir disfrutando en De Festa en Festa. Estamos aquí no San Ramón de Bealo, con toda a familia, bueno, temos a parrilla chea de carne, a ver se acaba o parrillero para meter algo ao corpo. Para empezar a coller fuerzas outra vez, non? Porque o día é largo, quedan ainda días de festa e nada, hai que repoñer forza, non é todo beber tampouco. Non é todo beber, hai que meter algo de base, polo menos. Se non, hai que ir para a casa. Levamos unha chea de anos vindo aquí a San Ramón e comendo aquí do campo, e nada, somos 30, creo que somos 34. 34 personas hoxe en San Ramón para comer aquí tranquilamente. Pero xa levamos anos e anos sempre casi no mesmo sitio, Isto xa é relevo generacional. Sí, isto xa é tradición, máis outros tal, e, bueno, é furrular hasta a noite, a mañán, e, claro. Que tal esta empanada? Que a vexo concentrada, Está moi boa. Moi boa. Moi boa. É que eu vía con cara de disfrutar, pero de verdad. E xa estou disfrutando porque xa traía moita fame.
Traía fame. Sí, Aparte, xa me dá o corpo, non? hai que reconocer que o sitio invita, Aquí a sombriña, Aquí ao fresquiño, estáse de maravilla. música de fondo, empanada, Estamos como Dios. tortilla. Non haberá plaza para un máis? Aquí hai de todo. Somos de aquí, devotos de todos os anos. Esta parroquia é de San Ramón. Vivo todos os anos. Madre de Dios, pois eu teño que empezar a repetir tamén, vendo estas mesas, teño que volver. Por aquí, por la zona, caballero. Sí, da zona de Boiro. Joder, o San Ramón non me conocelo de toda a vida. Bueno, dixo eu, estas preciosidades que tenes por aquí. Entonces, a mamá, no seu momento tamén viñeches a pedir a San Ramón que todo estuvera ben. Que todo estuvera ben, sí. E cumpliu. Cumpliu. A empanada espectacular, a tortilla Empanada espectacular, tortilla espectacular. Si queredes un cachiño, podedes comer un cachiño. Xa vai con 2 veces, a terceira acepto. Ti verás. Ti verás. Isto de mala educación? Lo siento, a terceira tiña que ser. Bueno, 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 la pinta que tiene la paella. Non vale para nada. ¿Qué tal vai o día? Bueno, ben, de momento ben. Que son, desde aquí de Boiro? Sí, sempre de Boiro. Entonces sodes máis que repetidores na festa do San Ramón. Bueno, todos os anos. Ti que, entonces, ti xa levas aquí media vida. Eu, ben, si, ó. Media vida. Digo, repetindo. Toda. Toda? Toda. Madre de Dios, este home foi unha ofrenda no San Ramón de Bealo. Até o candeeiro se apagou, sua asa branca foi e voltou nos olhos. Eu son Asunción Ochoa Villaverde, pero eu son a nai de Valirá. Meu irmán, pola parte de Ángeles, ten un que tamén é así de televisión, non sei que. Estou aquí porque non o toparon a outro, Ainda toparon algo que vale a pena, home, que ainda é moi ben guapo, que hai algúns que dan peniña velos, Que tal, juventud? Moi ben. E na máis? Na máis. Que tal na festa do San Ramón? Xa é o primeiro ano, estamos no segundo. Xa, uns cuantos. Xa somos expertos na festa. Home. Non me digas que vas a acampar, No. Así me gusta, que están todos mirando. Bo proveito primeiro de nada, vexo que teñen a mesa perfectamente distribuída. Sí, totalmente. E levamos aquí desde as 10 da mañán, preparando e que lle guste a todos e que o disfruten. Eso é bo, hai que disfrutar da festa do San Ramón. Por supuesto. Que son daqui da terra? Sí, de aquí mismo. Todos de Boiro, da zona? Exactamente. Hai un de Ribeira. Ese aparte. Bueno, pero por favor de mi vida, pero esos ollazos, esos son un milagro do San Ramón, día, verdad? Pediron un home, pero veo unha meniña. Ah, bueno, pues... Pediron o dalá, foi o que pide un home. No, de homes nada, dille, hai homes pa que, hai un monte deles. Verlle pedir a San Ramón que o embarazo sea... Que vaya todo ben. Que esperamos, neno, nena... O que sí, o que sala, ao final... Dijo, o importante é que salas a niño. A Dios non podes jugar con él, hai que deixalo xa. Ten que ser, dijo eu. Moi ben, por aquí. E estas chicas que están por aquí entretenidas cos pementos de Padrón, ca tortilla... Temos a mesa, isto parece un cuadro de Picasso, Boísimo. Pois po ano apúntome. Home, aquí estaremos, no mesmo sitio. Bueno, pois queda dito, po ano aquí no mesmo sitio, járdanme plaza. Non sei, eu estaba pensando en comentar a canto quilo de mejillón. A canto? Pois mira, estaba a 8,65. Non vou dicir marcas ni nada de supermercados porque sería un pouco elevado, pero bueno. Mejillón da zona, sempre. Home, Rías Baixas, nós todos os anos. E dixo eu que toda... Eu teño 42 anos e, a miña nai veu pedir un varón aquí e selinlle eu. Selinlle ti? Hai 42 anos, pero... Pois eres dos poucos de 42 que ten pelo e dentes, Give me the vibes. Pois ten unha pinta o viño é da casa ou do San Ramón? É da casa, é máis do San Ramón. É dos dous? Dos dous. Entonces está doblemente bueno. Doblemente bueno, está moi bo. Nós vemos aquí o home entretenido, me parece que lle está facendo autopsia a un bicho. Estou sacando as plumas. Ganou o premio en Noia. Ganou un premio en Noia? Sí, a mellor empanada de todas. Viva San Ramón! A
Moi ben, familia, pois hasta aquí chegamos hoxe con De Festa en Festa, dende aquí, dende Boiro, desde o San Ramón de Bealo, espectacular, un sitio totalmente recomendable. Non vos olvidedes que se queredes que vayamos a gravar a vosa romería, só tendes que chamar por teléfono o 986 71 0741 ou enviar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. É o macho servido de pulpo. Espero que vos pasedes e sintades o mismo. Tataki de atún y filetes de atún con un toque marinado. Campos, todo el sabor del mar en tu mesa.